lugar realmente fantástico. Este era o sitio onde os baleiros, os cazadores de focas e baleas se asomaban para ver a chegada das baleas e no momento en que avistaban algunha daban rapidamente o aviso e saían dende o interior da illa de Decepción no que nos encontramos, saían na busca das baleas. Esta illa de Decepción, que como xa vos decía na crónica anterior, unha illa volcánica, é un cono dun volcán sobre un leito de magma a máis de 1000 grados de temperatura, no que agora tamén se practica un poquinho de turismo. Como estades a ver, nestes momentos hai unha visita de un buque cheo de turistas que fan unha rápida visita, os podedes ver esparcidos por a illa, e o que temos en primeiro término é a cala balleneros, a cala baleeiros, precisamente leva ese nome porque aquí se cazaban a finais do século XIX e hasta mediados do século XX moitas baleas. Logo foi abandonado, especialmente despois da erupción, da gran erupción de 1967. E aquí estamos nesta illa de Decepción, fantástica, unha paisaxe realmente extraordinaria, nestes momentos con un grupo de sismólogos e volcanólogos da base Gabriel de Castilla que están a colocar uns vértices e unhas instrumentos de medición para registrar o movimento da illa. Dende a illa de Decepción, un saúdo para Galicia.